Nacín nunha familia pobre e ao mesmo tempo humilde, aló polo ano 1957, un 6 de xullo, ás 11 da mañá, según me contou miña nai. Aos 5 anos empecei na escola da parroquia de Ferreira, do concello de San Sadurniño. Daquela tiñamos unha mestra para as nenas e un mestre para os nenos. No tempo que fun á escola non era moi boa estudiante que digamos, pero fun indo cos demais. Era zurda e naqueles tempos non estaba moi ben visto. Tiven mestres que non lle daban importancia, pero outras sí. Cando tiña uns 12 anos cambiáronme de mestra e tróixome polo camiño da amargura. Deulle por levarme a contraria e non me deixaba facer nada coa man esquerda. Cada vez que me veía coller o lápiz coa esquerda, pegábame nos dedos para que o collera coa dereita. Naqueles 2 anos que me faltaban para acabar a escola, paseino moi mal, pois a parte de pegarme quedábame sempre sin recreo, pois case todos os días me collía facendo algo coa esquerda. Por culpa desa mestra, collín tal complexo que cando saín da escola, aos 14 anos non me quixen ir estudiar, dábame vergoña por ser zurda. Tamén quería que fora a aprender a coser, e cal ainda era peor, pois collía a agulla e a teseira coa man esquerda, e para min era un problema. Hoxe escribo coa man dereita, pero coser e cortar ainda o fago coa man esquerda. Agora non se lle dá esa importancia, é o mesmo que sexas destro que zurdo, pero para min foi un verdadeiro problema. Naquel tempo, entre outras labranzas, botábase o trigo, sementábase no mes de novembro e segábase no mes de San Xoán. Facíanse os chamados mollos e logo poñíanse nas medotas. Iso facíase nos terreos e deixábase ata o mes de agosto, que daquela levábase para as eiras que estaban ao lado das casas. Limpábanse ben limpas e logo empezábase a mallar polas casas. Uns veciños axudaban aos outros. Empezaban pola mañá e acababan case de noite. E así día tras día ata que se acababa de mallar toda a parroquia. Antiguamente tiñan 3 máquinas para mallar. Un motor que se enganchaba na máquina de mallar e unha limpadora para limpar o trigo. Para levar as máquinas dunha casa para outra tiraban por elas coas vacas. Os homes eran os que facían os chamados palleiros e as mulleres tocábanlle sacar o trigo da malladora, leválo para a limpadora e logo para as casas. Cando chegaba a mediodía xantábase na casa onde se mallaba e a merenda tamén se facía onde se encontraba. Chegaba a noite e cada un para a súa casa, onde lles esperaba máis traballo, pois todas tiñan animales para manter. O trigo deixábase secar uns meses e logo había que limpalo, usando as chamadas cribas, que con elas separábase as malezas, que entre outras estaba o caruncho, que era moi malo para o trigo, poñía o moi negro. Cando xa estaba limpo, íase levando ao muíño en sacos para facer o pan. Daquela había uns muiños polas parroquias en parcela con outros veciños. Cada un ía o día que lle tocaba, pois tiñan posto unha data para cada veciño. Cocíase na casa. Case todos cocían unha vez á semana. Facíase moi bon pan e non había panadeiros. Todo o mundo tiña un forno na casa para cocer. Despois, anos máis adiante, fixeron unha máquina máis moderna. Era dunha peza sola, enganchábase nun trator e xa mallaba e máis limpaba o trigo. Xa non facía falta tanta xente, agora xa hai máquinas moito máis modernas que xa fan todo elas, segan, mallan e limpan o trigo. E xa non fai falta máis que unha persoa, xa que non se fan tampouco os palleiros, que xa se fan pagas. Hoxe xa é todo moito máis moderno. E a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. A cola enriba naquela peneira, anda un galo e unha pita cega. O galo canta, a pita berra, isto é o demo que anda na terra. A cola enriba no monte da Iacha, estaba unha bella arrastrando ferracha, e a cola embaixo no río do Allo. Queda bon bello movendo ferrallo. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moera, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira
a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moerá, e a muiñeira embarca, embarca,